Os operarios da Brigada Municipal de Obras xa procederon a modificar a sinalización para que a travesía Manzanares pase a ser de sentido único. O Concello de Ribeira atende así unha bella reivindicación dos veciños do barrio de Bandourrío, que levaban anos demandando cambios circulatorios para reforzar a seguridade na zona, con gran número de vivendas e un parque infantil. A partir de agora, os condutores poderán acceder a esta vía dende a estrada principal e saír pola Praza de Pontevedra. O proxecto inclúe ademais a instalación de papeleiras e dotación de mobiliario urbano na Rúa Manzanares. Este é só un primeiro paso, posto que está prevista unha segunda fase para acometer a renovación do pavimento, sustituindo as lousas de granito por unha capa de formigón máis resistente na zona de rodaxe. Actuarase nun treito de aproximadamente 800 metros liñais entre a Praza de Compostela e a Praza de Pontevedra, así como nunha superficie de 400 metros cadrados neste último espazo. Por último, acometerase a ampliación e renovación do parque infantil cun orzamento de máis de 170.000 euros financiado con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Ademais da dotación de novos xogos, instalarase chan de caucho continuo e un novo valado.